Mar de Compostela e as casas de turismo rural da Estrada terán mañán a oportunidade de saber xa cales son os cotos de salmón. Xa saben, eses cotos para poder pescar salmón, que a temporada empece de inmediato e que poden ceder aos seus visitantes, aos seus clientes. Mañá será ese sorteo. Mañá xoves celébrase o sorteo de permisos de pesca concedidos ás casas de turismo rural da Estrada. Ás 11 da mañá, na Casa de Rural Torres de Moreda, en Callobre, realizarase o sorteo do número de pescadores que comenzará a ronda de peticións de permisos dos asignados aos establecementos estradenses. No pasado mes de setembro, a Dirección Xeral de Turismo comunicoulle aos establecementos de turismo rural de Galicia a posibilidade de que solicitasen permisos de pesca turísticos para os ríos galegos. 4 casas da comarca sumáronse a esta iniciativa: o Pazo da Nugalla, a Casa Grande de Vilanova, Torres de Moreda e Casa da Botica. O peche das inscripcións farase mañá ás 11 da mañá e de seguido procederase á elección do número que comezará a escolle entre os 31 permisos de que dispoñen as casas adscritas a esta iniciativa nos diferentes cotos pesqueiros do río Ulla para a pesca de salmón.